Ás 12 da mañá do domingo, a primeira das quendas tomará a saída no campo de regatas de Cabo de Cruz. Se realizase nun marco onde participan 12 traíñas. A proba realízase tradicionalmente en sistema de liña onde participan, onde hai 3 tandas e cada tanda participan 4 barcos. A orientación do campo é ao longo do molle de Cabo de Cruz, que ten unha orientación suroeste. Físicamente é salir do porto de Cabo de Cruz hacia a punta de Cabío, na Pobra do Caramiñal, e a súa distancia, como sabes, o percorrido é o tradicional, 5.556 metros, ou sea, 3 millas marinas. Será a última proba na que participen as 12 embarcacións da Liga, posto que nas dúas últimas xornadas da competición regular, a disputar en Bermeo e Portugalete, competirán tan só os 8 primeiros clasificados. A pesar de que os boirenses non están no seu mellor momento deportivo, o feito de remar na casa será motivo máis que suficiente para pelexar con forza pola bandeira. Esperamos unha afluencia importante de xente, xa que remamos moi poucas veces diante da nosa afición e estamos seguros de que van a estar ao pé do cañón animando o noso equipo. Este ano, hai que dicilo, hai que recoñecelo, non é o noso mellor momento deportivo, pero o que sí estamos seguros é que os nosos remeiros van a facer todo o posible por sacar ou conseguir o mellor dos postos, non? Vai ser arduo, vai ser difícil, pero tamén temos en conta que co calor da afición pois esperamos que o rendimento sea un pouquiño mellor. Pola súa banda, o alcalde amosou o firme compromiso do Concello de seguir apoiando este deporte, que ten reportado tantos éxitos históricos para Boiro. Estamos en 33.920 euros con estas subvencións, máis os 10.000, andamos en 43.920 euros que o Concello pon a dispor do mellor deporte, creo, que temos en Boiro, que máis historia fixo Boiro, que máis reconocimiento levou por España adiante, levou non só a Boiro, sino a Galicia, o remo de Galicia, as máis altas cotas, competindo aí con os nosos compañeros vascos de Santander e asturianos, non? Queremos seguir estando na Liga ACT, se vai a apoiar para estar na Liga ACT. Eu creo que Boiro e Galicia necesitan representación aí e despois que sirvan de referente e de exemplo aos rapaces. Rapaces e non tan rapaces que non faltarán á cita este domingo en Cabo de Cruz para arroupar os seus remeiros nunha proba crucial.